Ben, boas tardes. Que pechen a sala. Como na audiencia. Xa habrá sesión. Ben, vamos dar comezo agora a unha mesa redonda arredor da temática da radiografía e diagnose da arqueoloxía galega. Voulle ir dando sucesivamente a palabra a distintos representantes do que facer arqueolóxico. Logo, a idea é que haxa diálogo entre eles e senón tamén, tamén dar opción ás preguntas que serán como aparece, espero, deberá aparecer indicado nunha dirección electrónica, non por ningunha razón que ninguén se sorprenda de tipo sensorial ou algo polo estilo, sino porque isto está sendo grabado e está, por lo tanto, suxeito a dereitos de imaxe. Ben, sen máis, comentarlle aos participantes, aparte de darlle as gracias pola súa presencia aquí, que dispoñen, a pesar de que no programa pon 15 minutos, dispoñen de 10 minutos. Espero que, para decir as grandes liñas do que opinan, pois que será máis que suficiente. E xa sen máis, doulle a palabra a dona Raquel Casal García, directora do Departamento de Historia, cando queiras. Moitas gracias, profesor Fábregas. Escoítase, supoño, non? Certamente, estes 10 minutos nos que quedan a nosa intervención fíxonos facer 3 folios un pouco de reflexións que vou a pasar a lelas porque penso que é a mellor maneira de expresarme nestes 10 minutos. Despois espero que se algo non se entende, pois que me preguntedes ou que sexa motivo de debate. Entón, en esta radiografía rápida e diagnose todavía máis rápida, pensando sempre, dicindo que é a miña opinión, non é unha opinión colexiada do propio departamento que represento, porque te dixeches un pouco que vamos en representación de, e teño que decir que non, en certa maneira, pode ser, pero en fin, xa sabes que hai distintas sensibilidades. En este caso, facéndoos un pouco da bibliografía que xa existe, decirvos que eu leín e estaba ao tanto de un libro que pareceu xa no 2011 que fala do futuro da arqueoloxía en España, el futuro da arqueoloxía en España de Almansa, e, por supuesto, de outros muchos autores que, máis ou menos, hacen esta crítica, ou parte de crítica desde a universidad, muchos ellos ya desde hace años, de su opinión sobre cómo debería ir esta evolución de la arqueología en la universidad. Sin hacer historia, pero tamén basándome en unha obra que va a salir pronto, un artículo dentro del Galicia 31, que ya va a salir ahora, ya está en la calle, el artículo de Andrés Teira e Emilio Abad, que se titula O necesario emerxer da información silenciada, a biografía das escavacións e xacementos de Edade de Ferro en Galicia como exemplo, que o título non di nada, pero fai unha síntesis moi ben feita precisamente da historia histórica, de como evolucionou a arqueoloxía en Galicia desde o 81 ao 2011. Fala do primeiro período, no 1981-1990, en no que empeza a descentralización administrativa e, por suposto, o cambio administrativo cara ás autonomías e, sobre todo, o momento en que as subvencións se centralizan na Xunta de Galicia e que empezan as intervencións, por dicirlas de alguna maneira, institucionais ou necesarias, na que a xeneración que estudiaba esos anos na facultade son voluntarios naquelas primeiras excavacións. Esas que se comentaban fai un momento das parques de Lugo famosos, a Praza de María Pita e algunhas intervencións, como digo, institucionais. Xa no 2009 e 2011, esta propia xeneración, tamén o di o autor do escrito, é a que despois vai a empezar a formación das empresas arqueolóxicas e tamén as que van a ir engrosando e entrando no organigrama da Xunta, da outra vertiente da arqueoloxía, que é a vertiente administrativa ou de xestión, como querades chamala. No 2009, entre 2009 e 2011, efectivamente, tamén
empeza xa os controls arqueolóxicos, empeza a cambiar a arqueoloxía para entendernos. Empezan as actuacións das obras públicas e infraestructuras, das grandes infraestructuras que necesitan xa grandes intervencións arqueolóxicas, a introducción das primeiras normativas de protección do patrimonio, nos concellos, os plans xerais, as normas subsidiarias, a resignificación do patrimonio que xa empeza a orixinar debates, e hai xa un visible número de publicacións sobre planificación e xestión da arqueoloxía. Por suposto, neste decenio tamén é cando se inscribe a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Esta arqueoloxía, que traspasa o ámbito académico, instálase como unha profesión liberal regulada administrativamente, como todos sabedes. Esta situación de troco de papéis entre os distintos actores produciu unha quebra na arqueoloxía extensible a todo o Estado pola privatización da actividade parella, a obra pública e o afastamento mayoritario da universidade e de outras institucións a estas novas formas de xestión. Esta verdad que conta aquí Andrés e Emilio Abad, que por suposto todos fomos conscientes, pero que a única consolo que a veces nos queda, que efectivamente en Galicia, que nos pareceu moi dramático, decía que vendo ese libro do futuro da arqueoloxía en España, efectivamente se deu en toda España, e se siga a dar. E quizá que ese divorcio absoluto que hubo entre o que era hasta ese momento a arqueoloxía e a arqueoloxía que se complicou, para ben de todos, penso, en algo moito máis que o que se dá na propia universidade. Dentro dese capítulo entraríamos entón a analizar os plans de estudio. Os plans de estudios que tampouco podemos analizarlos en estes 10 minutos con toda a minuciosidade que faría falta, pero entre que recordades, porque moitos deles estades por aquí, cando había aquela especialidade de prehistoria e arqueoloxía, cando pasaron a ser itinerarios de todas as ramas de todas as áreas de coñecemento da Facultade de Historia, pero tamén a área o itinerario de arqueoloxía, o itinerario de prehistoria, e máis ou menos esas xeneracións que hasta fai 4 anos, cando empezaba o famoso Plan Bolonia, tería que decir que formadas da mesma maneira que se viña facendo desde os anos casi 70, por decirlo de alguna, 80, seguía habendo esa formación absolutamente moi vinculada á parte histórica da arqueoloxía, a arqueoloxía histórica que se chama tamén, e moi desvinculada absolutamente coa arqueoloxía de xestión. Ao comenzo do Plan Bolonia, e cando se estaba falando xa deste plan, sin saber moi ben como iban a ser, se iban a ser 3 cursos, 3 de grado, 2 de posgrado, na Universidade Española en xeral hubo un certo movimento de tratar de poñernos de acordo, sobre todo as áreas de prehistoria e arqueoloxía, para, por unha banda, se falaba de facer un grado de arqueoloxía, e por outra banda se falaba de que se efectivamente había grados que iban a ser generalistas, todos sabíamos que creo que quería un pouco as directrices xerais, era que foran grados moi generalistas, que houbera 2 anos de posgrado que foran especializados en arqueoloxía, e incluso se falaba, por parte das universidades, nunca falando con as autoridades administrativas, de que ese máster era o que podía dar lugar a que fora a capacitación para ser arqueólogo. Esa cousa tan rara que di a normativa de que o arqueólogo é un licenciado superior con estudios en prehistoria e arqueoloxía, e que tantos problemas creou, dos que tamén poderíamos falar, un pouco aí hubo visos de chegar a un acordo. Ese acordo se rompeu precisamente tamén en este momento entre as dúas áreas, entre prehistoria e arqueoloxía. A arqueoloxía clásica e os prehistoriadores non se puxeron de acordo en ningún programa mínimo de asignaturas e de tal. Recordo perfectamente os líderos, Laquerol por un lado, Pilar León por outro, que chegou un momento que incluso hubo que colocarse ao lado de un ou de outro según foras os arqueólogos, que somos máis do mundo, somos casi todos arqueoloxía, aunque non quero entender a arqueoloxía como se debe entender, a arqueoloxía hai que entenderla toda, as áreas de coñecemento, entendédeme, arqueoloxía e clásica, os outros son área de prehistoria. Esa ruptura, que pasou? Que precisamente o Plan Bolonia, cada universidade, aún dentro das directrices que emanan do goberno central, é moi diversa. Efectivamente, pasouse, como ao contrario de toda Europa coa que nos íbamos a igualar,
a ser 4 anos en vez de 3 que eran en Europa. E en ese movimento dos planes de estudio do Plan Bolonia, esa guerra, que en principio vos contaba un pouco, había sido entre as áreas en toda España, xa pasou ás propias universidades, onde a guerra foi, se perdían 60 créditos do que era antes a licenciatura, e esos 60 créditos, e xa o fago para disminuir, se non se digo que o tempo non me chega, que foi a gran perxudicada foi, en principio, arqueoloxía e logo prehistoria. Bueno, e, por supuesto, ciencias e técnicas historiográficas. De ter, non se me acordo cuántas asignaturas, pero unha carga docente amplia e con varias 5 optativas, me parece que por área, máis ou menos, ou 4, que tiñamos. Agora pasamos os de arqueoloxía a ter exclusivamente 2 asignaturas obligatorias, ninguna optativa, e os de prehistoria 3 asignaturas e 2 optativas. Como vedes, a carga docente cambiou moitísimo. Só por decir unha anécdota, en Santiago, o grado de Historia, a Historia de Galicia empeza na Edad Media. Cando sabedes, os que estudaches a carreira antes, que tiñamos unhas optativas de Prehistoria de Galicia, Arqueoloxía de Galicia, e logo xa veña a Edad Media, Moderna e Contemporánea. En ese momento, ademais, houve tamén un debate, que sen ese non podemos entrar, algúns podes saberlos, de que incluso a arqueoloxía simplemente se quiso deixar como, en efeito, pola propia materia, o descritor que se lle deu, unha materia instrumental, o sea, deixou case de ter contido histórico para ser exclusivamente unha materia. Bueno, todo este tema que a lo mejor os parece moi prolijo para contar aquí, pero digo que todo isto, que é un gran problema para a titulación de arqueoloxía, para a formación dos arqueólogos, para de algunha vez poder achegarnos a ese mundo empresarial, a ese mundo da xestión da arqueoloxía, pois cada vez queda máis afastado. O tema dos másteres é outra a problemática seguinte, que tamén tiñamos moita ilusión neses másters. O primeiro que fixemos, tamén no propio departamento, a decisión foi, como non queríamos perder ningún ano en reflexionar, era non, os antigos plans de estudio de doctorado, os cursos de doctorado, se transforman ahora en un máster e logo xa pensaremos. Eso foi estes 3 primeiros anos de máster, que foi bastante denostado dentro da propia universidade por outras áreas, e ainda por riba, pois con moi poucos alumnos realmente da Facultade de Historia. O sea, casi todos os alumnos que tivemos estes 3 anos viñan de outras áreas ou de outras facultades. Os futuros arqueólogos, os que están sendo arqueólogos, algúns supoño que irían a hacer másteres foras ou simplemente se dedicaron a arqueoloxía profesional directamente. O que sí estivemos facendo con gran esforzo este último ano, fai xa ano e medio, é pensar en un máster profesionalizante. Un máster que, polo que, en fin, puxémonos de acordo e incluso fomos quen de decir hai que contar co resto das forzas arqueolóxicas galegas, e falamos co CSIC e falamos coa Universidade de Ourense, que é a outra universidade na que tamén se dá a materia de arqueoloxía e prehistoria. E tratamos de diseñar un máster que, en principio, a mellor empeza a funcionar para o ano que ven, pero o que quero decir é que agora ven outro problema, unha normativa que di que se non temos 20 alumnos non hai máster, que ao revés, ahora hai unhas directivas que nos van dicindo que máster de novo globais, que hai que haber un máster por facultade, o sea, que se hai un grado xa de historia, con todas as historias, todas as áreas modernas, vai haber que haber máster por os grados tamén de todas as áreas. O sea, a especialización vai acabarse. Xa sei que a culpa pode ter a crisis, pode ter a mil cousas, pero bueno, eu simplemente, xa que me están cortando, xa non pasaba ni do primeiro folio, o sea, que imaginadevos, bueno, xa, pero non. Me deixas ler simplemente o que digo, o futuro da arqueoloxía pasa porque a arqueoloxía universitaria deberá dar resposta a un futuro inmediato ás novas e urxentes demandas sociais e profesionais, adaptando os contenidos das asignaturas das diferentes realidades laborais da nosa profesión. Universidades avanzadas e áxiles en grados de arqueoloxía e másteres punteros pero realistas, abrir a universidade a colaboración con outros profesionais na docencia dos másteres profesionalizantes, conformar grupos de investigación multidisciplinares e multiprofesionales que poidan aportar valor añadido ás actividades, actualizar a legislación coa participación activa de representantes de todos os protagonistas do patrimonio arqueolóxico, as necesidades e cambios realizados na práctica arqueolóxica e, sobre todo, aquí diría nesta parte da legislación, definir por unha vez, isto será que ser a nivel de Estado, quen son os arqueólogos, polo menos quen son os que poden dirixir actividades arqueolóxicas. E poñernos de acordo en toda España, porque senón uns van a ser os de grado, en outros os de máster, ou ao final, algún día saldrá por aí un dictador que diga non, pois só o que teña o máster de Pepito Pérez. E ao final só van a ser arqueólogos os que teñan o máster de Pepito Pérez. Moitísimas gracias e perdón. Nada.
Moitas gracias. Doulle a palabra e pido tamén que se ateña ao tempo no posible, é o meu deber, a miña obriga. David Barreiro Martínez, que é membro, non necesariamente falando en representación desa institución, pero membro do Consello Superior de Investigacións Científicas, do INCIPIT, concretamente. Cando queiras. Gracias. Bueno, antes que nada, quero agradecer á organización a oportunidade de participar neste evento, tanto pola invitación que supón a nivel persoal, como sobre todo porque me parece unha iniciativa interesante o xuntar, digamos, representantes, inda que, como dixo ahora Ramón, pues, non necesariamente teníamos que actuar como representantes dunha institución, pero sí, polo menos, xente que recolle sensibilidades distintas dependendo dos eidos de traballo no que nosotros exerzamos a profesión, non? Eu, neste sentido, casi vou empezar retomando un argumento da profesora Raquel Casal do principio da súa exposición, no que falaba dese divorcio que se produciu a partir da consolidación dun novo sistema de xestión, ou mellor dito, a consolidación dun sistema de xestión de patrimonio que non existía no noso país hasta mediados dos 80, e, bueno, algo que é sabido, non me vou estender neso, nos últimos 25 anos levou realmente a que poidamos falar casi máis que dunha arqueoloxía galega, e aquí o galega, pois, bueno, podese quitar ou podese deixar, pero é algo, como dixo o profesor Raquel Casal, bastante estendido non só en España, sino en outros países. Como digo, poderíamos falar máis que de arqueoloxía galega, de arqueoloxías galegas. Ese, por un lado, é algo lóxico, é un produto da evolución que sufriu a nosa disciplina, a nosa profesión nos últimos 25 anos. Non é nada malo en sí mesmo, pero sí que penso que foron bastante negativos os modos en que se produciu todo este proceso, ou polo menos os distintos sectores que conforman a disciplina e a profesión, digamos que, desde o meu punto de vista, respostaron a esta nova situación de maneiras distintas e, en xeral, adolecendo de certos defectos que, coido que agora coa crise estamos vendo que son efectos que se están agudizando. Desde logo non penso, a min personalmente non me gusta nunca achacar culpas nin responsabilidades a determinados suxeitos ou individuos ou persoas, para nada. Ainda que sei que a trayectoria da nosa disciplina é moi dada, pero tampouco unha excepción, eso tamén hai que decirlo. É moi dada este tipo de cousas, as dimes e directes entre xentes e demais. Eu sempre me gusta, prefiro polo menos mirar as causas do que pasa de maneira un pouco máis estrutural e non tan conxuntural dependendo de quen este en tal posto ou non. Ben, sin estenderme máis niso, eu vexo que o que está pasando agora, acudindo ao título da mesa redonda, que é Radiografía e Diagnose, mesmo, se me dá tempo, vou tentar facer un pequeno pronóstico tamén, ou polo menos un pronóstico A e un pronóstico B. O que vexo é que en todos estes anos, pois, bueno, non me vou estender no que pasou, digamos, no que se coñece como sector académico, na universidade, nos centros públicos de investigación, como no que traballo eu. Dende logo, hai cousas que probablemente pouco interesan para o que é a práctica e as condicións reais de traballo dos arqueólogos e das arqueólogas ahora mesmo, como cuestións relacionadas con cambios de paradigma epistemolóxico, crises, cousas que a moitos profesores, profesoras e xente que se dedica a investigación realmente son os seus problemas, para eles realmente o que lle pode pasar a un empregado dunha empresa de arqueoloxía ou a un técnico de administración non lle interesa o máis mínimo, non? Ben, quero dicir que cada un ten tamén os seus problemas e para min a forma de abordarlos, ou polo menos intentar propoñer solucións, é telos en conta. Pode ser que a nós tampouco nos interese as cuestións relacionadas co paso do paradigma procesual ou postprocesual, pero hai xente que sí. Entón, bueno, sabelo está ben para saber realmente, para ter todos os elementos de análise, non?
dende logo, tamén un aspecto importante nese sentido, non é só para a academia, senón para os outros sectores, é o problema da desconexión coa sociedade. Non vou profundizar agora, porque, como digo, vou aludir a ese problema de maneira conxunta. Polo que respecta á administración, pois, evidentemente, como decía agora, pasa o mesmo, e non é algo que pase só na arqueoloxía, no patrimonio. A desconexión entre a administración e a sociedade penso que é máis que un problema, un síntoma do que está pasando nas nosas sociedades, e no noso sistema político e económico. Realmente non é un accidente que os técnicos da administración estén desconectados da sociedade e que a sociedade, a vez, porque iso é importante decirlo tamén, tampouco teña na súa maioría o máis mínimo interese en saber que o que fai a administración e para que sirve e como lle afecta personalmente. A cuestión é que eso pasa e non pasa só na arqueoloxía, eso tamén hai que terlo en conta. Polo que respecta ás empresas, pois, bueno, hai xente aquí que despois falará, digamos, tanto a cara como a cara A como a cara B das empresas terán voz nesta mesa redonda, por lo tanto, tampouco vou profundizar moito, ademais, en problemas que son de sobras coñecidos, que veñen de hai tempo e que, bueno, pois coa crise, obviamente, se están agudizando moitísimo. Hai moitísima xente que, bueno, que realmente ten serios problemas para manterse na arqueoloxía como un medio de vida, non? Eso é así. Cousas que, de feito, xa foron cousas que lles pasan ás empresas que xa foron diagnosticadas hai tempo. De feito, mañán falará Pedro Díaz del Río. El ten un artículo que neste sentido considero que pioneiro, xa de hai 13 anos, no que falaba de como estaban organizadas as empresas. El falaba sobre todo da experiencia madrileña e, bueno, xa entón, supostamente, en anos de bonanza, se veía que era un sector, pois, bueno, que adolecía de desestructuración, de problemas de dependencia de intereses económicos, que eso tamén hai que decirlo, e eso creo que é fundamental para poder ter unha idea do que está pasando agora, uns intereses, unha dependencia duns intereses económicos vinculados masivamente ou mayoritariamente as obras, a obra civil, as obras tanto privadas como obras públicas, a construcción. Eso sempre fixo que o sector profesional independente, digamos, pois fose independente da academia e da administración, pero moi dependente de outras cousas que, como se está vendo agora, que eso desapareceu, pois realmente eu penso que se pode falar incluso dunha burbulla arqueolóxica, non? Un problema moi serio desde o meu punto de vista, no que, se queda tempo para o debate, se pode falar, pero obviamente para min, de cara a formular unha hipótese sobre o que pode pasar no futuro, me parece bastante evidente que esta vinculación do sector profesional independente co mundo da construcción e da obra vai ser difícil que se repita. Por lo tanto, bueno, despois intentarei retomar este tema para ver que alternativas pode haber. Simplemente agora, bueno, no que, como decía antes, incidir un pouco no tema do que é a relación da disciplina arqueolóxica coa sociedade. A sociedade, claro, podemos falar, é un concepto que utilizamos moi a menudo, pero que realmente engloba moitísimas cousas. Cando falamos de sociedade, estamos falando de axentes sociais, de algo moi plural, moi heteroxéneo, con intereses dispares, moitas veces contrapostos, contradictorios, é dicir, non estamos... Hai que simplificar para explicarnos, pero é algo bastante máis complicado. A min, en concreto, entre estes asentes sociais, coido que hai algúns especialmente importantes a hora de analizar as súas relacións coa arqueoloxía. Especialmente me preocupan os educadores, ou sea, os formadores, a xente que educa aos rapaces que lles fala de historia e de patrimonio e de arqueoloxía, e os informadores, os xornalistas, ou a xente que se dedica a informar e a conformar unha opinión pública mellor ou peor, e iso é outro debate tamén coas súas dependencias, a súa vez, de outros intereses que poden facer incidir nuns aspectos ou outros da realidade que supostamente nos contan de maneira obxectiva, non?
Son elementos a ter en conta tamén. Para min, dende logo, esa... Só un minuto para facer o meu... 30 segundos, bueno. Unha parte só dixen. Dende logo, o tema está bastante negro, desde o meu punto de vista. E para min, a única solución, eso, desde logo, non é que sexa unha solución, penso que un único modelo no que pode funcionar a arqueoloxía intentando reabsorber ou absorber a maior parte da oferta de traballo, de man de obra que se xerou en todos estes años, que é inxente, e que se non o facemos ou se non se fai así, pois corre o risco, dende logo, de deixar de estar, de facer arqueoloxía. É un modelo integral de xestión, é dicir, claro que é moi bonito falar de que temos que estar unidos e todo iso, pero realmente esa non é unha cuestión nin sequera de protección do patrimonio, nin de que podamos caber todos, non, nesta estrategia. Se trata simplemente de que necesitamos un modelo político, de política patrimonial alternativo que permita integrar a toda a xente que traballa non só na arqueoloxía, senón nas outras disciplinas que traballan co patrimonio, e non só co patrimonio, pero penso que o que nos toca a nós, polo menos, e quizáis este sexa un punto de partida, é empezar a falar disto, como decía a profesora Raquel Casal, empezar a mirar, eu non me conformaría, desde logo, con unha legislación nova, sino que pensaría en estrategias para artellar unha política real que chegue hasta que teña unha capilaridade social que non ten actualmente. Pero eso é a miña opinión, eso, desde o punto de vista, non se pode ter neste contexto político. Entón, para min, dende logo, un cambio neste sentido implica un cambio político en xeral, non só en políticas patrimoniais. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Ben, doulle a palabra agora a Lino Gorgoso López. Vexo aquí que este sí figura como representante de traballadores do ámbito da arqueoloxía profesional, un destes denostados sindicalistas, tal vez. Ni moito menos, pero bueno. Sí que son un dos representantes da Asamblea de Traballadores da Arqueoloxía de Galicia, que conformamos a agrupación mayoritaria de arqueólogos traballadores por conta allea que existe na comunidade. Esta comunidade profesional, esta agrupación profesional botou a andar en xuño de 2006 cunha primeira reunión na que decidimos regular profesionalmente unha profesión a partir do convenio, nun convenio que acadamos con bastantes retrasos, problemas, discusións ca patronal en maio de 2009. O segundo que existía no Estado despois do catalán, como podedes ver aí, o de Cataluña data de 2008, o noso de 2009. Agora mesmo estamos en negociación para aprobar un segundo convenio. Posteriormente, Castela e León e a Comunidade Valenciana tamén acadaron un convenio laboral da profesión. En Madrid existe un borrador, pero aínda non está aprobado. Bueno, esta agrupación profesional compónse de 130 persoas ao longo dos seus 7 anos de vida, entre auxiliares, arqueólogos e profesións afíns como restauradores ou historiadores da arte, que pasaron polas diferentes asambleas ou conectaron de algún xeito co sindicato nestes anos para asesorarse laboralmente ou ter algún tipo de consulta sobre o convenio. Nesta gráfica que vos presento, obtida con datos parciais a través das asambleas e das redes sociais, podedes ver a clasificación profesional na seguinte que vos vou a poñer a procedencia de moitos deles. Xa vos digo que son datos parciais, pero se asustan bastante á realidade. Podedes ver como a Coruña e Pontevedra engloban casi máis do 80% do total dos traballadores, moi vinculado tamén ás obras, non só da población, senón un tipo de obras nas que traballamos os arqueólogos. Entre os licenciados en Historia, tamén realizamos nos últimos meses unha secuencia de profesionais segundo promocións que chegan a traballar na arqueoloxía profesional, insisto, só na arqueoloxía profesional, dende o ano 94, que podedes ollar aí como producese un pico da chegada de traballadores, arqueólogos, só arqueólogos, entre o ano 2000 e o 2005, nos anos quizáis na que as obras públicas lineais
realizadas en Galicia demandaron un traballo de arqueoloxía de arqueólogos licenciados máis grande. A partir de aí, volvese a unha cadencia que xa se vía nos anos 90, bastante homoxénea, e que, curiosamente, os mellores anos en niveis de traballo, que son os anos do ano 2004 ou 2011, digamos, a profesión non acada cotas de chegada de xente nova tan grandes, quizáis porque xa neses anos se cubrira o cupo de arqueólogos necesarios, non? É bastante curioso. Vamos a ver. A partir do ano 2005, podedes ver como no 2004 non houve promoción por cambio de plan de estudos, o número vai ser reducindo, non? Como vedes aquí, a gráfica vai en descenso. Volvendo ao tema laboral, no ano 2006, a meirande parte dos arqueólogos asalariados eran eventuais, como podemos ver na seguinte gráfica, que englobaba aqueles traballadores contratados para excavacións puntuais e que, polo tanto, dependían en grande medida das intervencións de excavación ou sondaxes, mentres que os contratados de xeito indefinido eran certamente unha minoría. Tamén acudían ás asambleas algúns arqueólogos vinculados á universidade, especialmente a de Santiago, que tiñan no seu futuro próximo a arqueoloxía profesional ou traballaban de vez en cando nela, non? E ata aquel momento existía un número desproporcionado de empresas, das que falará despois a patronal, que moitas delas non contaban con empleados contratados, senón que existían máis ou menos coexistían simplemente cos que formaban a empresa e se repartían 1000 intervencións por ano, ou prácticamente 1000. En algúns casos tiñan algún contratado, en algúns casos as empresas de máis grande tamaño contrataban entre 1 e 4 indefinidos que desenrolaban as labouras de dirección de excavacións, equipos técnicos, controis de seguimento, etc. O que fixo que o seu número aumentase levemente conforme aumentaba o nivel de traballo, non? No caso de intervencións de tamaño medio e grande, como excavacións, enrolaban a persoal eventual, que compoñía o número mayoritario de traballadores, e que creou un mercado de profesionais que traballaban un certo número de meses ao ano, incluso autónomos que traballaban de xeito especializado, con debuxo técnico, topografía, e mesmo incluso algún arqueólogo especialista en materiais que traballaba como autónomo. Na seguinte gráfica, dunha asamblea no verán de 2009, ollamos como o número de eventuais reduciuse levemente e aumentou tamén levemente o de indefinidos, non? E realmente chegou máis xente, o pico de arqueólogos profesionais probablemente se producira nestes anos, 2009-2010. Nesta asamblea engana un pouco, porque realmente nun verán, e o verán todos sabemos que o nivel de obras é maior que no inverno ou noutros meses. O que sucedeu é que realmente o convenio aprobado no 2009, que esperábamos que favorecese a contratación indefinida, non acadou o éxito desexado debido ao incumprimento fragrante de moitas empresas do mesmo, que deixou a moitos compañeiros nunha situación complicada debido que estaban nunha situación paralegal, digamos. Isto empeorou no ano 2011 cunha forte caída no número de intervencións, especialmente as excavacións urbanas, que motivou o aumento exponencial do paro na profesión, acadando proporcións catastróficas dende o verán do 2012. Coa chegada da crise, o grupo de eventuais, como podedes ver aquí, prácticamente desaparecido, mentres que o dos indefinidos do mesmo xeito tamén baixa e pasan a engrosar o paro ou os desvinculados, esa categoría tan triste que significa deixar a profesión para buscar outra. Nos achacamos está claro que a crise afecta moito a que iso se trasvase para aquí, pero tamén a que a pesar da gran cantidade de cartos que se invertiron nestes anos na arqueoloxía, moitas intervencións votaron non de arqueólogos, como regula o convenio, senón de obreiros da construción, afíns, xente desempregada, que xerou unha situación de un forte intrusismo. Incluso algunhas administracións empregaron este tipo de contratación, un dos fortes cabalos de batalla que nos atopamos a nivel sindical, toda vez que, incluso mesmo na crise, se aumentou, deixa fora os profesionais do sector de ampla experiencia, primando o factor económico sobre a calidade do traballo. Dende logo, os obreiros da construción non poden realizar un traballo de calidade como realizan os arqueólogos. Este persoal indefinido, que vemos que prácticamente desapareceu, en moitos casos volveu a ser eventual e finalmente volveu
non lle quedou máis remedio ou a non haber perspectiva de traballo a medio prazo, deixar a profesión. Este sistema precario laboralmente, xa con anterioridade á crisis era precario, permitía vivir do mesmo a unha boa cantidad de compañeiros, pero no momento en que falla o piar básico para os eventuais, que é a excavación, son os meses que pasan contratados, acadamos unha cifra do 80% de paro na actualidade. O 35% deses compañeiros optaron por desvincularse da profesión. Todo isto semella moito máis grave á luz da cantidade de cartos que se teñen invertidos nos últimos 7 anos no sector, sobre todo as obras públicas, que non repercutiron en ningún momento nunha mellora sustancial dos traballadores, dado que os soldos non abranguían, pois, por exemplo, gastos como desplazamento, materiais propios, etc. Incluso o problema das memorias de intervención, cando un compañeiro dirixe unha excavación, moitas veces non pode custoar, a empresa non se fai cargo do tempo que teria que facer a memoria da intervención, e esta queda sen facer, o cal será un problema administrativo grave para ese compañeiro. A altura do 2013 celebramos a última asamblea, a que teñen aí esta gráfica, coa finalidade de revisar o convenio colectivo. A situación, xa digo, é crítica, toda vez que case non existe persoal contratado. Nesta gráfica sabedes que, bueno, non sei moi ben que é isto, pero debería ser 2006, 2009, 2013, algún tipo de problema, espero que non sea un virus. Sí, pois, sinto. Bueno, vemos como realmente a trasvase de traballadores desde eventuais e indefinidos cara ao paro é brutal. Poucas profesións deben ter este nivel de paro na actualidade, digo, como está o país. E tamén temos outra gráfica no que se reflectimos o número de empresas existentes no 2006, que sería isto, no 2009, que sería isto, e no 2013. Vedes como o número de traballadores se reduciu nun número reduciuse exponencialmente, mentre que o número de empresas e autónomos, ainda que tamén se ven reducindo, pois non na mesma porcentaxe, non? Esta situación é certamente triste no ámbito personal de cada un deles, dos nosos compañeiros, pero tamén no profesional, xa que en moitos casos estamos a falar de verdadeiros especialistas en materiais como cerámica, belíticos, de uso arqueolóxico, etc., que requiren unha ampla e longa formación académica e profesional. Eu considero que é algo catastrófico perder a moitos destes compañeiros, algúns dos cales axudaron a construir esta profesión, e que certamente non se pode entender moita profesión sen eles, pero bueno. Debido a que a situación de crisis non se mella remitir, as perspectivas de futuro non son moi optimistas e hai que vaticina un cambio de sistema na xestión dos recursos patrimoniais, quizáis auspiciado por unha nova lei de patrimonio en ciernes. Estes cambios... Sí, pois entonces paso directamente ás conclusións. Mínimamente. Desde a Asamblea, xa digo, negociando un novo convenio para este ano, propoñemos unha serie de cuestións, como son novos marcos de xestión do patrimonio. Desde logo, pensamos que temos que superar a mera vinculación, o que decía David Barreiro, que eran as obras, o arqueólogo vinculado a unha obra. Unha concepción máis ampla da protección do territorio. A arqueoloxía non se entende sen o territorio que a rodea ao longo da historia. É unha maior vinculación coa administración a diferentes escalas. Consideramos que a administración non se implica o suficiente no noso traballo. Consideramos que debe aumentar esta implicación, non sei se non a tutela ao estilo francés, no que a administración forma parte da arqueoloxía de campo. Unha mellor comunicación na relación arqueoloxía e sociedade, como decían meus compañeros de antes. Un marco laboral propio e consolidado, como estamos intentando acadar neste ano 2013. Eso sí, nós queremos na firme viabilidade do sector da arqueoloxía a medio prazo, é o noso estilo de vida. Nós queremos verdadeiramente na nosa profesión, pero non somos nós quen tomamos as decisións. E nada máis. Ben, moitas grazas. Doy a palabra a seguir a José David Sacristán de Lama, que é arqueólogo territorial de Valladolid, a Consejería de Cultura e Turismo de Castilla y León, para que nos dé a súa propia perspectiva, cando queira. Muy bien, yo he sido repescado a última hora con un elemento extraño. Supongo que en parte porque soy medio
medio boirense y espero serlo de año en año un poco más, pero no evita que me sienta como un extraterrestre aterrizado hoy en Galicia para contarles una película de otro sitio. Espero que sirva al menos para como contraste, para ver las similitudes y las diferencias entre la arqueología que hacemos en la zona mesetaria con la vuestra. Bueno, yo no estoy en los servicios centrales de la consejería, soy arqueólogo territorial de una provincia, entonces no me debo, digamos, a mis señores de la consejería y no vengo a hacer apología de nada de lo que se hace. Además, me queda un año para jubilarme, así que me siento con entera libertad para decir lo que pienso. Y lo primero que me sale, evidentemente, es la vena crítica. Pero para ser justos también debo reconocer que en los 20 años que llevo más o menos ejerciendo el puesto, pues he visto mejorar algunas cosas. Me acuerdo todavía de los primeros años en que actuábamos con un voluntarismo tremendo, pero actuábamos básicamente como bomberos. No teníamos ni un marco normativo, ni legal, ni instrumentos, y nos teníamos que apañar para resolver cada caso que nos surgía. Sin embargo, esto ha cambiado evidentemente, gracias a la mejora normativa y sobre todo a dos herramientas fundamentales que han sido los estudios de impacto ambiental, en los que intervenimos habitualmente, incluso algunos de nosotros formamos parte de las ponencias técnicas de prevención ambiental, y por otra parte intervenimos también en la gestación de todo lo que es normativa urbanística, tanto planes generales, normas urbanísticas municipales, como planeamiento de desarrollo, como pueden ser los planes parciales. Todas estas herramientas están demostrando ser los mejores instrumentos para defender y para gestionar el patrimonio, de forma que actualmente prácticamente ya no actuamos, como he dicho, que hacíamos antes como bomberos, sino que las actuaciones están plenamente normalizadas. Contamos también con un inventario arqueológico desde finales de los años 90, se elaboró a lo largo de ese decenio, un inventario desigual, porque ha sido por provincias, pero que es válido también. Sin embargo, el programa informático de gestión es anticuado y poco práctico. De hecho, la mayor parte de los arqueólogos que nos visitan o que tienen que consultarlo, pues tienen que hacerlo con las fichas en papel. Nosotros sí tenemos el programa informático. Lo digo que es complejo, lo tenemos solamente nosotros, no se lo podemos pasar a los demás, de forma que ahí están en un cuartito consultando las fichas una a una. Sin embargo, ahora está terminándose de elaborar un programa nuevo, se llama PACU, es Patrimonio Cultural, que se supone que es un programa de gestión global del patrimonio, por tanto también del patrimonio arqueológico. Todavía no está del todo operativo, va a estar ligado también a un programa telemático de gestión para las solicitudes de permiso de todo tipo, de consulta, en fin. Y precisamente yo voy a hacer en los próximos meses de conejillo de indias para ver si funciona. Espero que cuando me jubile, dentro de un año, pues ya pueda consultarse de un modo normal. De todas formas, a pesar de todas las mejoras, la burocracia sigue siendo engorrosa. No existe un procedimiento, por ejemplo, ágil para autorizar las intervenciones
arqueológicas urgentes, hay que esperar a las reuniones de la Comisión de Patrimonio o de la Comisión de Patrimonio de Castilla y León. Tenemos unas comisiones provinciales y una comisión de la Consejería que se encarga de los proyectos interprovinciales y los proyectos de investigación y los de ciudades, cuando se trata de normativa, de ciudades de más de 20.000 habitantes. Pero, por ejemplo, se hace una zanja, aparece cualquier cosa y el arqueólogo se tiene que meter por las buenas, sin la protección de un permiso legal, porque no existe ningún procedimiento, a pesar de las quejas que repetidamente hemos ido transmitiendo a lo largo de los años. Por ejemplo, ahora mismo yo me veo envuelto en un bucle burocrático entre 3 servicios distintos de la Consejería para poder excavar urgentemente un sarcófago aparecido en las labores de una tierra. El señor está esperando para sembrar, llevo casi un mes esperando y no hay forma. En este marco de la arqueología de gestión, la actividad ha variado enormemente, por supuesto, a lo largo de los años. Se crearon, como en todas partes, pues, bastantes empresas en la época de la burbuja inmobiliaria y de las obras públicas, y de la misma forma que ha pasado aquí, cuando se ha pinchado la burbuja, pues también se ha deshinchado. Lo cierto es que las empresas, la mayor parte siguen, pero no operativas. Están casi todas ahora mismo sin carga de trabajo. Por primera vez en todos estos años, en mi provincia no tenemos ni una sola actividad en marcha. En este último mes no se ha hecho absolutamente nada. Y bueno, pues quiero romper una lanza en favor de las empresas, porque mi experiencia con las empresas es que han llegado hasta donde podían llegar siempre. A veces he oído hablar por parte de algunos profesores universitarios de mercenarios. La experiencia que yo tengo con las empresas con las que trato no es esa. Evidentemente hay diferencias de calidad entre unas y otras, pero normalmente van más allá de casi de donde pueden llegar. Se les achaca muchas veces que no hacen investigación, que su trabajo termina en la entrega del informe técnico, y esos informes técnicos vienen a los panteones que tenemos en nuestros servicios. Pero a mí me parece que la responsabilidad no es suya y no es principalmente suya. Hay una responsabilidad de las universidades que no fomentan muchas veces la necesaria investigación sobre ese ingente material que estamos acumulando en esas tumbas, y por otra parte la propia administración no fomenta tampoco la investigación. Y sobre esto quiero decir que es una asignatura pendiente, porque ni siquiera existe una política de investigación. En los primeros años cuando se crearon cuando se creó la administración arqueológica, se creó también un consejo asesor de arqueología, supuestamente para evaluar, filtrar y programar los proyectos de investigación, pero llegó un momento en que resultaba incómodo y se echó atrás. Desde entonces, aunque existe un servicio de planificación y proyectos en los últimos años, lo cierto es que no hay ni planificación ni proyectos. Desde luego, todo lo que se hace es asalto de mata por el voluntarismo de algún equipo de investigación que ya tiene tremendamente difícil encontrar financiación. Y de vez en cuando nos sorprendemos con algún convenio que hace la Consejería con algún equipo, se nos transmite cuando es un hecho consumado ya, por unas cantidades que nos asombran cuando se nos está diciendo que no hay dinero. Un proyecto de 500.000 euros
estos años pasados, del que nos hemos enterado los arqueólogos territoriales cuando nos han entregado la parte del trabajo que correspondía a nuestras provincias, un estudio de vías romanas que cuando nos ha llegado pues nos hemos hecho cruces por la calidad ínfima de los planteamientos. Y ahora mismo pues hay algún caso bastante parecido. Ten que rematarse, por favor. Y en la misma línea va todo lo que se refiere a la difusión y a la musealización. Existía hace unos años una revista, Numantia, en la que se daban a conocer, por lo menos, las actividades de la arqueología de gestión. Desapareció hace ya más de 10 años. Ahora mismo no hay ningún vehículo para llevar esto. Y las publicaciones que se hacen pues se cuentan con los dedos de la mano. Ni siquiera se da para publicar la poca investigación que se hace. Incluso ha habido 2 años que con la excusa de la crisis se dijo que se suspendían las publicaciones y se llegó al absurdo de algunas publicaciones que estaban ya a punto de repartirse, no repartirlas porque la política era se terminaron las publicaciones. Así que lo dejo ahí sin decir nada más de la musealización de Yacivitos, que sería el capítulo último que me queda. Muchas gracias. Ben, doy a palabra agora a Xosé Ignacio Vilaseco Vázquez, arqueólogo, neste caso dos servicios centrais da Xunta de Galicia. Cando queira. Hola, boas tardes e de novo gracias á organización por invitarme a vir e aproveito para disculpar a Eugenio Rodríguez Puentes, o xefe do Servicio de Arqueoloxía, que estaba en principio invitado a esta mesa, pero que por un asunto particular ao final non vai poder asistir. Ainda que traballo no Servizo de Arqueoloxía en Santiago de Compostela desde hai un ano, levo xa 7 na Xunta de Galicia, eu dentro desa división que sufriu a arqueoloxía desde os anos 80 teño unha postura bastante bipolar e permítome facer unha broma con esta enfermidade que non é unha broma, porque moitas veces me sinto así. Vexo a arqueoloxía desde as dúas perspectivas que mellor coñezo, que son a investigación e o ámbito profesional. Ao longo da miña vida, quitando un par de pequenos intersticios no traballo de empresa, estuve sempre vinculado ou a administracións públicas como arqueólogo e prácticamente desde o ano 93 a Universidade de Santiago de Compostela, primeiro Departamento de Historia 1 e desde o ano 2005 integrado no Grupo de Estudios para a Prehistoria do Noroeste Ibérico dese Departamento de Historia 1. Entón eu vexo a arqueoloxía sempre desde os dous ámbitos e moitas veces tócame defender a un ámbito diante do outro e ao revés e recibo palos dos dous, por suposto. Igual vou ser un pouco irreverente, un pouco exagerado, igual vou levar as cousas ao ridículo, pero realmente isto é unha situación que creo que vou describir unha situación que pasou e que afortunadamente en algúns aspectos está empezando a deixar de pasar, pero que sigue pasando. En canto a investigación, ese primeiro ámbito, eu sempre gústame recordar que a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia en 1995 ten un apartado que é das medidas de fomento no que se di que a Xunta de Galicia facilitará o financiamento da conservación, acrecentamento, rehabilitación e actividades de estudio do patrimonio cultural de Galicia. A arqueoloxía é unha parte dese patrimonio cultural, polo tanto, debería fomentar as actividades de estudio dese patrimonio cultural. A Xunta de Galicia, non sei se foi exactamente ese ano 95, 94, 93, non recordo ben, foi o último ano que sacou liñas de subvencións para intervencións arqueolóxicas, directamente. Entón, non volveu a haber un programa específico de axudas a investigación arqueolóxica. No ano 2003, quero recordar que o programa galego de I+D+I, igual foi no 2002, chegou a sacar unha convocatoria que eran proxectos de conservación do patrimonio cultural
pero tiñan que ir enfocados só á conservación, é dicir, non a investigación pura e dura. É certo que o programa de I+D+I ten unha liña de investigación básica, digamos, propia, plural, pero o que é investigación en arqueoloxía, como tal, a Xunta de Galicia non a financia. Cando a Xunta de Galicia intervén nun xacemento arqueolóxico, o que promove fundamentalmente a súa posta en valor. Isto non é unha crítica, evidentemente, creo que a Xunta, como tal, ten que primar que esos xacementos cheguen ao público. A fin de contas, toda a cidadanía é a que financia a Xunta de Galicia e as súas inversións deben revertir no conxunto da cidadanía. Iso non cabe dúbida. Pero claro, o que me plantexo é por que se contrata unha intervención. É dicir, a Xunta contrata unha excavación arqueolóxica, unha restauración arqueolóxica, unha consolidación arqueolóxica ou incluso unha prospección dun concello. Pero non contrata, ou non saca a concurso, perdón, un proxecto de investigación. Ou incluso un concurso de ideas sobre un proxecto de investigación para un xacemento arqueolóxico. Algo que sería, evidentemente, o ideal e que creo que daría moitos máis frutos. Si queremos excavar mañán un castro calquera, igual o mellor sería que se convocase un concurso de ideas de un proxecto de investigación para aplicar sobre ese xacemento e a mellor idea de investigación sexa que gañe. Pero, bueno, tampouco vamos a dicir que os investigadores nos que fomos uns santiños, ni moito menos. Desde que remataron esa liña de subvencións aos proxectos de investigación, a verdade é que, en xeral, non buscaron financiación alternativa. É certo que actualmente é moi difícil, pero incluso nos anos do boom se explorou moi pouco a financiación privada. Cando falo privada, refírome fundamentalmente a fundacións bancarias que daquela malgastaban o diñeiro en múltiples cousas e que prácticamente non financiaron a actividade arqueolóxica. Houbo algúns proxectos de I+D+I, pero, en xeral, moi pouca investigación financiada con cartos non da administración. A postura dos investigadores tamén é certo que sempre é o contrario. Eles priman a investigación, incluso moitas veces escóitalos como din que non lles interesa nada a posta en valor. Evidentemente, hai xente e nos últimos anos isto está cambiando, pero hasta non hai moitos gabábanse de que a posta en valor era algo que non lles interesaba e que incluso lles puña malos simplemente escoitar esa palabra, que eles o que facían era investigar e excavar un xacemento. Claro, desta forma é moi difícil chegar á sociedade e intentar conseguir que a sociedade te financie. Pero tamén é certo que unha vía que considero fundamental que se tiña que ter desenvolto, que a investigación sobre as intervencións arqueolóxicas que realizaban as empresas, como ben decía o ponente anterior, unha empresa intervén, excava e fai unha memoria técnica na que ten que describir o rexistro arqueolóxico e facer un inventario de materiais, máis nada. Pero a partir de aí existe todo un proceso de investigación sobre esos materiais e sobre a estratigrafía que poderían facerse desde a universidade. Pero claro, para coñecer iso, temos que saber que se está excavando. E en Galicia non hai listados públicos de xacementos arqueolóxicos que se excavaron. Non sabemos cantos castros hai excavados en Galicia, cantas mamos hai excavadas en Galicia. Probablemente, se mañán calquera de vostedes fai unha pregunta ao Parlamento de Galicia, fai unha pregunta de cantas mamos se excavaron na Comunidade Autónoma de Galicia, tardaríamos en contestar de 3 a 4 semanas para facer as contas, sumando un tras outros os proxectos de excavación. Entón, se non se coñecen as intervencións, dificilmente poden implementar proxectos de investigación sobre eles. E como consecuencia de todo isto, e isto é un punto de vista particular, evidentemente con excepcións, hai unha ausencia de proxectos de investigación sobre a historia do país, sobre a prehistoria do país ou sobre a arqueoloxía do país. Refírome a proxectos globais e, como sempre, sempre hai excepcións. En canto á administración, desde a administración o que vexo é, en xeral, a baixa calidade dos documentos que recibimos, por suposto, con moitísimas excepcións, pero
É moi habitual que nun proxecto de intervención arqueolóxica o arqueólogo se quede tan ancho dicindoche que Pontevedra foi fundada por Teucro ou Coruña foi fundada por Hércules. Datos que a todas luces son mitolóxicos, falsos, e que non veñen a conto nunha intervención arqueolóxica. Por non falar de cando para intervir nunha igrexa románica dunha aldea, no proxecto citanche o nome un tras outro separado por comas das 43 parroquias que forman o concello, do clima que hai nese concello, pero non che din que esa igrexa é unha igrexa románica e que perspectivas de coñecemento hai sobre ela. Ao mesmo tempo, paralelamente a isto, realmente temos moi poucos recursos para pedir que se complete a documentación. O decreto que regula a actividade arqueolóxica en Galicia é moi sucinto. Por poñer simplemente un exemplo, para dirixir, o único que fai falta é ser licenciado superior co coñecementos en prehistoria e arqueoloxía e experiencia na actividade para que se solicite actuación, levando o ridículo, e eu creo que pode chegar a pasar isto, é factible que mañán un enxeñeiro de camiños Canles e Portos solicite autorización para unha prospección arqueolóxica e se fixo un curso de posgrado de 300 horas en prehistoria e arqueoloxía e ten experiencia en prospección arqueolóxica, eu terino que autorizar porque un licenciado superior con coñecementos en prehistoria e arqueoloxía e experiencia para esa actividade. É así de claro. Non se entregan as memorias e materiais, recoñezo que iso é un problema noso, que non facemos cumplir o decreto, pero que despois de case 15 anos sin cumplir o decreto, resulta un pouco difícil poñernos agora a obrigar a xente a cumplilo. Pero non se entregan as memorias e non se depositan os materiais arqueolóxicos no museo. Sei que isto é por moitas cousas, porque as memorias non se cobran, porque o arqueólogo contratado pola empresa é despedido e non se lle contrata despois esa redención da memoria ou outras múltiples causas. Para engadir isto, non temos capacidade inspectora. Eu, cando vou de visita a un xacemento, vou de turismo. Non son ninguén nese xacemento. Non estou capacitado para facer un informe e que se lle abra un expediente sancionador a esa persoa no caso de que estea facendo algo mal. Como non son un policía, é a miña palabra contra a palabra do arqueólogo que dirixe a intervención. Co cal, dificilmente podo actuar, digamos, de forma de inspección sobre as intervencións arqueolóxicas. Ten que ir concluindo. Sí. E, finalmente, todo isto non muda porque os políticos, ou probablemente nós, non somos quen de explicar aos políticos que hai que mellorar a regulación. Hai que entender que a arqueoloxía é unha parte mínima desa parte mínima que é o patrimonio, desa parte mínima que é a cultura desa cousa mega que é a Xunta de Galicia. Necesidades do punto de vista da administración, creo que se nos ten que dar a capacitación inspectora. Temos os arqueólogos da Xunta de Galicia temos que ter esa capacidade inspectora cando visitamos os xacementos arqueolóxicos. Capacitación que, por exemplo, en Andalucía xa teñen, gracias á nova lei. Hai que regular de forma máis estricta a documentación mínima que teñen de ter proxectos e memorias. Isto probablemente, se conseguimos que despois os políticos o aproben, vais a traballar nisto, nun futuro non moi lexano probablemente acabe pasando. Temos que fomentar a publicidade das intervencións, tanto un listado público das intervencións que se realizan ao longo do ano, como en canto recibimos informes valorativos ou memorias, dalos a coñecer, por exemplo, a través de unha plataforma digital, como se fan noutras partes, para que os investigadores poden ter acceso de que cousas se autorizan e poidan plantexar desde a universidade proxectos de investigación sobre esas intervencións. E creo que hai que fomentar a colaboración con esos equipos de investigación para que esos materiais que aparecen nas intervencións poidan chegar a ser estudiados. Bueno, tiña un último excurso, non vou profundizar nel. Moitas grazas. Moitas grazas. Hai que deixar algo para despois tamén, non? Ben, dolle a palabra agora a María José Bóveda Fernández, da empresa Gabinete de Arqueoloxía, cando queira. Ben,
antes de nada, dar as gracias aos organizadores do encontro e pola realización desta mesa, especialmente a Víctor, que é o motor e a alma destes encontros. Vou intentar ser moi rápida, porque parte das cousas das que tiña pensado falar xa se teñen comentado, polo tanto, falar nos anos 80, as intervencións máis habituais en Galicia eran as de investigación. As intervencións de xestión eran puramente anecdóticas, intervencións de salvamento e casi sempre organizadas desde a Dirección Xeral de Patrimonio. A finais dos anos 90, dos anos 80, a principios dos anos 90, a dinámica da actividade mudou completamente para Galiza. En apenas 4 anos, as intervencións de urxencia pasaron a ser de anecdóticas a ser as maioritarias. Este feito non foi algo casual. Estaba provocado claramente dende a Consellería de Cultura, a Dirección Xeral foi a que articulou, direccionou para que ocurrieran estes feitos. As axudas aos proxectos de investigación presentaron unha drástica disminución hasta o punto que chegaron a desaparecer, mentres comezou a realizarse unha intensa actividade tanto de catalogación nos concellos como de intervencións urxentes para o salvamento de elementos patrimoniais. Gracias a estes cambios apareceu unha nova clase, o tipo de arqueólogos, os arqueólogos que empezaron a denominarse profesionais, que os demais non o fosen, que estaban desvinculados de centros de investigación. En este novo panorama, marcado por esta nova arqueoloxía de xestión, tamén promovido dende a propia Xunta, comeza a producirse unha progresiva mercantilización destes profesionais, a condicionar a contratación coa administración ao feito de que se convertiran en autónomos ou en empresas. Ao mesmo tempo, tamén se empezaron a producir unha serie de cambios legislativos que facilitaron unha maior protección do patrimonio e a necesidade de realizar intervencións arqueolóxicas obligatorias en moitas obras, para deste xeito poder previr posibles afeccións sobre elementos patrimoniais. Deste xeito, durante a primeira década do século XXI, existiu un incremento increíble das actividades constructivas. Se entra en unha fase de expansión gracias a este incremento de actividade constructiva para as empresas de arqueoloxía. Hai un increíble aumento do número de empresas xunto co número de asalariados que poden sobrevivir económicamente gracias a esta actividade. Os controles permiten localizar e salvar numerosos yacementos e as excavacións empezan a dar resultados bastante increíbles que en principio ninguén esperaba. Tras esta fachada de bonanza, as cousas non son como deberían. Os promotores xa estaban desde o principio, pero empezan a demostrar que están moi fartos de nós, tanto polo diñeiro que inverten en unha actividade que consideran completamente superflua, como por os continuos retrasos que xera a lentitude da administración, que é o que realmente chega a desesperalos. Así, algúns deles intentan buscar artimañas para eludir as responsabilidades legales hasta o feito que algúns prefiren pagar unha multa que realizar unha correcta tramitación patrimonial. As empresas de arqueoloxía durante esta época empezan a multiplicarse, aumentan moitísimo en número, pero non en tamaño. Cada nova empresa xeralmente surde da fragmentación do propio tecido empresarial. Cada vez ese tecido convértese en algo menos estable. Claro, chegamos ao presente. No presente, os promotores e administracións públicas ameazan con saltarse a normativa para abaratar precios e agilizar os trámites. Existe unha drástica disminución no número das obras que se están a realizar, evidentemente, pola crisis. Hai unha paralización de moitas das intervencións públicas, polo tanto, tamén das excavacións ou intervencións que se estaban realizando nelas desde o punto de vista arqueolóxico, e comeza a lenta desaparición de empresas ou invernación tamén que se está a producir e de autónomos. Lóxicamente, aumenta pavorosamente o paro entre os traballadores. Para explicar como estamos tal que así. A explicación máis rápida da situación da empresa nestes momentos en Galicia. Tememos os cambios legislativos, é algo que parece que está a suceder. Todo o mundo se comenta que na nova lei de patrimonio
van a eliminar o artículo 32b, que é o que permite que moitas das obras que non teñen avaliación de impacto teñan que realizar, aínda así, controles arqueolóxicos. Un dos grandes problemas que temos é noso, das propias empresas. Hai unha baixada da calidade abismal. Esa baixada é para intentar abaratar precios e conseguir levarte obras. Bueno, despois imagino que tamén Israel comentará, desde a EGA é algo que é un dos problemas máis graves que temos. Os promotores, como decía, están completamente enfadados con nós, o sea, están intentando que esos cambios legislativos sexan aínda máis drásticos dos que se están comentando. Hai unha debilidade estructural das empresas, evidentísima. Nestos momentos, a maior parte das empresas está formadas por un solo autónomo que está na casa esperando que lle chegue un contrato para ver se a pode reactivar. Mentras que isto sucede, que é o que pasa no interior da aldea gala? Pois, como sabemos, non só entre as empresas, sino entre todos os arqueólogos, como a Frente Popular de Xudea, da que odiamos aos romanos, o que máis odiamos é a Frente Judaica Popular. Polo tanto, estamos a tortazos entre todos nós. Bueno, que considero que pode pasar no futuro? Evidentemente, o futuro para as empresas está tremendamente negro. O que se supone que vai pasar é que as empresas de arqueoloxía van desaparecer completamente, quedarán convertidas en autónomos, que algúns intentarán sobrevivir con a arqueoloxía, outros buscarán un medio de vida alternativo e combinarán ambas actividades. As empresas de construción, que é algo que están a facer bastante a menudo agora, serán as que se encarguen dos escasos proxectos de excavación que vayan saindo a concurso. De feito, os poucos proxectos que saen a concurso se están levando desde empresas constructoras, de feito, abaratando os precios justamente na parte de intervención arqueolóxica. É dicir, que non sei como se vai poder levar a cabo a intervención arqueolóxica se está desaparece do presuposto, pero os cambios legislativos van a rebaixar o número de intervenciones de control co conseguinte aumento da afección sobre os elementos arqueolóxicos. Pasaremos a un panorama no que a conservación e a valorización dos yacementos arqueolóxicos vai a pasar a depender da boa vontade da xente, que de repente decida limpar o casto da aldea ou facer unha pequena intervención nas catas, pero non vai a existir un plan, nin unhas bases, nin unha liña investigadora, nin absolutamente nada detrás desa vontade. Que debería pasar no futuro? A verdade é que prácticamente o mesmo que comentaba Lino dende os traballadores. É necesario establecer melloras que axilicen a tramitación administrativa, porque que un proxecto tarde 4 meses en ser aprobado por unha administración, cando todos sabemos que o arqueólogo tarda nin media mañana en sacar para diante ese proxecto, e é así, e ese tempo é o que tarda en entrar en rexistro e que por esas extrañas tuberías da administración se traslade, pois eso, desde o rexistro de San Caetano hasta o piso de arriba, onde está, por exemplo, o Camiño de Santiago. O sea, tardar 2 meses en que un proxecto suba a un piso me parece un pouquiño excesivo. Necesitamos consolidar o sistema de empresas, temos que tender cara á fusión, xusto o contrario que estivemos facendo hasta este momento. Creo que as empresas deberían de contratar personal estable, sempre, por lo menos desde o gabinete, sempre apostamos por ese modelo, e creo que a forma lóxica é para acometer grandes proxectos, utilizar UTEs temporales entre empresas estables e non recurrir constantemente á contratación de temporal de persoal. Necesitamos reforzar o sistema legal coa aplicación de figuras de protección para todos os yacementos que están actualmente recollidos no inventario provisional, que non teñen protección legal e que, polo tanto, se destruyen non pasa absolutamente nada. Hai que colaborar cos investigadores, cos diferentes centros de investigación para conseguir unha rápida transmisión dos novos datos que surdan nas intervencións e que permitan o seu estudio e difusión. Temos que aprender, e iso é un dos grandes fallos da arqueoloxía profesional, a contactar coas comunidades nas que se realizan as intervencións. Un mellor coñecemento do patrimonio asegura a súa supervivencia.
Existen, moitos xa o sabemos, a cláusula de confidencialidade que impide moitas veces explicar que o que tes no xacemento a xente que se te achega. Pero é necesario pontear esos problemas e intentar, ainda así, conectar coa xente do lugar onde estás intervindo. Nada máis, esperar que a utopía sí que se cumpla e que realmente derrotemos os romanos que nos teñen rodeados. Moi ben, moitísimas grazas. Esta intervención senta un precedente porque non lle tiven que avisar de que tiñen que rematar. Agradezo yo doblemente. Ben, dolle a palabra xa por último a Israel Picón Platas, representante da AEGA. Cando queira. Bueno, en primeiro lugar, dar as gracias á organización, aos compañeros e compañeras da mesa, ao público. E claro, que decir, porque eu son o representante da patronal. E nestos tempos, bueno, como xa falaron os compañeiros e compañeiras, pois todos estes crecementos quizá un pouco alporizados, tanto urbanísticos como de obras civis e demais, pois contribuíron directamente á creación dun corpo legislativo nacional e autonómico destinado a protexer o patrimonio arqueolóxico, non? A administración entón tuvo que recorrer a profesionais liberais, ou libres, mellor dito, que avaliasen o impacto das actuacións que se levaban a cabo, non? Baixo a súa supervisión. Galiza, como xa se contou varias veces, pois conta coa súa propia lei dende o ano 95 e o decreto regulador de actividade dende o ano 97, como ben sabedes. Bueno, esta legislación estableceu unha serie de ferramentas teóricamente apropiadas para a xestión do patrimonio, pero, bueno, a realidade mostrou que tampouco eran tan infalibles, ni moita menos, non? A realidade, como se di, supera a ficción e tamén supera a legislación. Bueno, en segundo lugar, penso que traballar como profesor universitario ou como membro do CSIC ou como funcionario, que se podíamos chamar arqueoloxía institucional, é unha posibilidade tan válida como exercer a profesión de arqueólogo dende un xacemento xenlleiro, como hai compañeiros aquí que teñen a sorte, non? Pero, bueno, eu vou defender un pouco o mundo da gavia, da taxea, que é o que me toca o día a día. Eu penso que tamén son igual de arqueólogo, non? Ainda que me toque cos tubos de Fenosa. Si se realiza un traballo, ainda que isto parezca un pouco de perogrullo o que vou a decir, pero logo veredes que non é así, penso que se debería de cobrar, ser retribuído. Pero nos tempos que estamos a vivir, pois non é sempre así. Penso que non cobrar por un traballo pois é volver aos tempos pretéritos, reducir a arqueoloxía ao mellor a un rango de hobby, dun pasatempo, ou dito de outra maneira, pois que só puderan exercer nobles rendistas que teñan a vida asegurada. Ao mellor o que definiría un profesional da arqueoloxía sería a súa formación, a súa honestidade e a súa capacidade individual para acreditalo como profesional, non o seu bolsillo ou ser amigo de alguén ou familiar de outro máis, como está pasando, non? Ben, a xente que pretende montar unha empresa de arqueoloxía, se que hai algunha hoxe en día, que o mellor está un pouco tola, pois eu como representante da patronal debería de recordarlle unhas cousas que son de obrigado cumplimento e dende a EGA pois sí que apoiamos e nos parecen fundamentais, que son, por exemplo, estar dado de alta a nivel fiscal. Na miña empresa, estamos, lamentablemente, cada empresa ten un código, porque non está regulado nacionalmente, é certo, estar de alta na Seguridade Social, tanto se eres autónomo con un CENAE, ou estar no réxime xeral, se tes traballadores por conta allea con outro CENAE, ter o propio CENAE, cada empresa, tamén, según a súa asesoría, lle dá conseguido o seu. Bueno, o CENAE, por se non sabedes o que é a Clasificación Nacional de Actividades Empresariais. Ben, hai que ter un servizo de prevención alleo, ou, dito de outro modo, unha mutua. Hai que comunicar aos centros de apertura cada vez que empezas unha obra. Eu xa sei que desde o mundo
académico institucional isto está sonando seguramente un pouco raro, pero este é o día a día co que vivimos, non? Temos que ter un seguro de responsabilidade civil, como non pode ser de outra maneira, un REIC, etcétera, etcétera, etcétera. Ben, a conclusión que podíamos sacar de todo este marasmo de deberes que se quere traballar neste ramo, manterse dentro das vías fiscais e laborais, é imposible que se faga dunha maneira improvisada. Ou dito de outro modo, o profesional da arqueoloxía ten que transformarse nunha persoa capacitada a todos os niveis, para facer un proxecto, investigar, ter un rigor metodolóxico, sacar unha memoria adiante, facer un inventario, cumprir con todo isto que estamos a falar e, por suposto, lidiar cos promotores e non ser, sobre todo, deshonesto. Deshonesto nin consigo mismo, nin coa profesión. Por iso eu penso que non se pode nestes tempos xogar a ser arqueólogos. É moi bonito ir o domingo ali con uns colegas e intentar sacar un muro. Iso me parece que é moi fácil, pero eu penso que hai que ser profesional a todos os niveis, e a todos os niveis que acabo de ler. Tanto a nivel metodolóxico, a nivel da investigación, da publicación, por suposto, pero tamén nas obrigas fiscais, na seguridade social e cumprir o convenio de arqueoloxía, cousa que lamentablemente non se está a cumplir. Eu, como presidente e representante da EGA neste caso, lamentablemente teño que dicir públicamente que hai membros da EGA que non están a cumplir o convenio de arqueoloxía. Bueno, a EGA, que é a institución que un pouco veño aquí a representar, fundouse no ano 2006 e é a Asociación de Empresas Galegas de Arqueoloxía. Mais ou menos está formada por 15 empresas, aínda que algunhas hoxe en día lamentablemente desapareceron, e en torno a uns 15-16 autónomos tamén. Pretendemos manter un compromiso co patrimonio de Galiza, como propia disciplina, cos colegas, por suposto, cos nosos clientes, e coas administracións públicas, e deberíamos fundamentalmente cumplilo coa sociedade e co medio. Neste sentido, o colectivo, cando se formou, pois se redactou unha especie de decálogo dentro dos seus estatutos, que se podría definir en 4 bloques: un comportamento ético a todos os niveis, a conservación do patrimonio arqueolóxico, a rendibilidade científica do traballo e a difusión da información. Estamos moi lonxe de acadar todo isto, pero bueno. Este tipo de códigos de conduta, pois, como seguro sabedes, están a funcionar en toda Europa dende os anos 80 e 90. Ben, por outro lado, pretendemos mellorar a profesionalización da actividade a través de varias ideas que estamos pelexando desde fai tempo. En primeiro lugar, queríamos un recoñecemento do exercicio libre da profesión de arqueóloga e arqueóloga como unha actividade profesional e empresarial diferenciada mediante un establecemento duns mínimos técnicos exixibles para o desenvolvemento correcto da actividade, tanto en gabinete como no campo. Estamos dispostos a falalo e a negocialo coas institucións as veces que fagan falta. Lamentablemente, non é nin a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que intentamos ter reunións coa administración e sempre nos deron coa porta nas narices. Ben, en segundo lugar, o desenvolvemento do sector da arqueoloxía en toda a súa amplitude, como unha actividade especializada. A través de como? Pois como falou antes o noso compañeiro Lino, pois a través de un convenio de profesional de arqueoloxía que nos parece unha cousa fundamental. Este se que acadou a súa en xuño de 2009, foi o segundo do territorio español, se non me confundo, e nestes días, concretamente antes de onte, estivemos negociando coa central sindical a renovación do convenio. A EGA pretende ter unha colaboración directa con todas as administracións que teñan competencias, evidentemente, con materias de patrimonio, para cumplir a legalidade vixente, o único que pedimos, tanto a nivel técnico como laboral. Estamos moi concienciados neste sentido. Públicamente mostramos a nosa disposición e a colaboración e reunión coa Consellería de Cultura,
a través da Dirección Xeral de Patrimonio. Me gustaría que estivera escoitando esta mesa redonda a señora Martínez Insua, pero, bueno, só veo a inauguración, sole pasar cos políticos. Para intentar que non se perda todo, que se vaya todo ao garete, como está pasando. Somos coñecedores que se está a redactar unha nova lei de patrimonio cultural, polo cual solicitamos información ao respecto, xa que nos consideramos uns interlocutores válidos, ademais de ser uns afectados directos. Por agora non obtivemos resultado positivo. De todos os xeitos, expresamos o noso desexo de seguir, que contacten con nós ou poñernos en contacto con eles, se é que o teñen a ben. Ben, penso que temos que ter unha estreita relación tamén co mundo académico, cos asociacións culturais, como decía antes miña compañeira, cos asociacións profesionais, cos partidos políticos, con foros, institucións, etc. A EGA, nos últimos anos, asinou un convenio de colaboración con, como decía a profesora Raquel Casal antes, con Máster Interuniversitario, Arqueoloxía e Ciencia da Antigüedade, organizada pola USC e a Universidade de Vigo e CSIC a través do Instituto de Ciencias do Patrimonio. Ten que rematar. Sí, remato agora mesmo. Pois se pode concluir. Ben, temos moitas reunións con partidos políticos, habitualmente. Estamos organizando conferencias en diferentes concellos de Galicia, todas de maneira altruísta, para facer chegar o patrimonio á xente. E pouco máis, solo lanzar así unhas propostas en alto, pois cara a administración, como decía o ponente que ven de Castela León, pois a informatización das fichas, cando un pequeno promotor pode optar, por exemplo, a unha subvención, porque se o patrimonio de todos o que me din a mí é porque o teño que pagar eu, pero me refiro a unha subvención a priori, non a posteriori. A universidade tamén se debía de replantear como está formando os futuros profesionais, se ten moito que ver o que se di nas aulas co que pasa na realidade. E tamén vou facer unha crítica, evidentemente, a nós mesmos como profesionais, non? Estamos fartos, ou eu estou farto de todos os días de saber de competencias desleais, amiguismos, enchufismos, voluntarismos. Todo isto é fabuloso, pero seguramente non son nada éticos. Non sei se hai que denunciálos ante a Xunta, ante a Inspección de Traballo, ante a prensa. Eu non teño claro, non sei se esta mesa redonda, pois a ver se me sacan destas dúbidas que teño. Nada máis. Moitas gracias. Ben, a idea sería agora que houvese algo de debate, entre outros, entre os propios ponentes. Creo que posiblemente haxa cousas que lles quedaran ao mellor no tinteiro, que teñan xurdido a raíz de escoitar aos outros integrantes desta mesa. Eu, de todos modos, quixera decir unha cousa, me vou conceder 2 minutos. Me vou conceder 2 minutos, e aquí está diante. Despois de escoitar aos distintos ponentes, eu penso que hai luces e que hai sombras na arqueoloxía galega. Vexo en xeral unha certa atmosfera pesimista e non estou completamente de acordo. Hai cousas que para min son mellores que as que se facían hai uns anos. Por exemplo, a calidade das intervencións, a mí, se compara coa de hai 20 anos, eu penso que, en xeral, haberá excepcións, sen dúbida, pero en xeral penso que se mellorou. Outra cousa, por exemplo, que ten saído aquí, certas queixas, por exemplo, contra en relación coa administración, ou coa falta de agilidade da administración. Eu, sendo eso certo,
teño aquí algunha pregunta xa dirixida directamente á administración, pero tamén é verdade que eu vexo que houve unha mellora, xa non só nos servicios centrais, sino tamén na capacitación das delegacións territoriais, por exemplo, e que houve tamén aí unha mellora, e tamén me parece unha gran mellora que haxa interlocutores. Porque eu me acordo, hai 20 anos, había un leviatán, no sentido jovexiano do termo, que era a administración todopoderosa, unha universidade retirada dentro dos seus muros, e unha actividade arqueolóxica absolutamente dependente e moi atomizada. Agora hai asociacións de empresas, de traballadores, hai un convenio. Quero dicir, son conscientes dos problemas que tamén aquí se plantexaron, non os vou tratar porque sería repentizar o que xa aquí se dixo, pero tamén que creo que hai algúns elementos, casi ni me atrevo a decirlo, brotes verdes, que quizáis podan, bueno, sinalar rutas para mellorar quizáis ou correxir algunhas das eivas que se teñen sinalado aquí. 2 minutos e 13 segundos. Veña, casi, teño aquí algunha pregunta que teño recibido por esa vía, pero bueno, quizáis, non sei, se alguén quere comentar algo de aquí dentro da propia mesa. David Barreiro, de maneira breve, por favor. Ben, nada, eu quería facer un par de precisións relacionadas con cousas que me deixei un pouco no tinteiro, pero moi relacionadas tamén con cuestión que surdiron nas exposicións posteriores á miña. A ver, en primeiro lugar, probablemente na miña exposición non quedou moi claro. O tema da precariedade e do que está asolando a disciplina non é algo exclusivo das empresas de arqueoloxía. Probablemente, claro, o digo porque agora lembreime na exposición de Israel que falou de ser arqueólogo do CSIC. Claro, ser arqueólogo do CSIC, eu teño a sorte, de momento, de ter unha praza de funcionario, pero hai moitos compañeros meus que non a teñen, non a tiñan, e agora mesmo xa non están comigo no Instituto de Ciencias do Patrimonio, non? Eso creo que é algo que convén puntualizar, porque ás veces parece que falamos dun contexto de hecatombe, coido que nos afecta a todos. O que pasa é que, como dicía ao principio, non é só cuestión de velo como individuos ou personas, pois pode que a mí non me afecte tanto, pero sí que ao meu entorno de traballo afecta e moito. Eso por un lado. Por outro, o que pasa é que un tema que pode ser un debate que, bueno, que non sei como pode acabar, pero é o tema do voluntariado. Creo que é un tema bastante delicado. Desde logo non me gusta, a mí personalmente, que se xunte no mesmo paquete que outras cousas como intrusismo ou competencia desleal ou así. Eso de partida, porque creo que é algo que socialmente xoga un papel diferente, non é algo malo en sí mesmo. Pode ser malo, obviamente, se co voluntariado sustitues a man de obra. Claro, non se complementas. De feito, eu o que penso personalmente que canto máis voluntarios, máis xente fai, máis profesionais fan falta para controlar iso precisamente. Digo, nunha mesma intervención. É dicir, non se pode usar o voluntariado para sustituir a man de obra. Eso me parece que cae de caixón, pero eso tampouco me gusta que sirva de argumento para descalificar o traballo voluntario por sí mesmo. E por outro está o tipo de arqueoloxía que se faga tamén. Claro, non é o mesmo usar voluntariado para facer, bueno, non é o mesmo, non é legal directamente, pero quero dicir, non é o mesmo usar voluntariado para facer traballos de corrección de impacto ou arqueoloxía de urxencia que, bueno, que outro tipo de actuacións que se teñen un control de calidad e demais, pois, bueno, creo que por eso cousas que xa vimos nas exposicións que faltan e demais. Claro, estou falando a un nivel abstracto e de partida. Por eso, quero dicir, é un concepto, é un tema do voluntariado, bueno, un tanto delicado. Tampouco me gusta que quede despachado así como non a voluntariado, vale? Nada máis, será esa... Ben, insisto na brevidade, non hai que repasar excesivamente, pero digo, por si non vai dar tempo. Moitas grazas. Alguén? Sí, Israel Sijón. Mira, quería un pouco por alusións. Antes, David, ao mellor me expliquei eu mal, non sei.
Cando falaba dos arqueólogos do CSIC, da Universidade, ou os da Taxea, ou os que están excavando en Atapuerca, eu falaba como arqueólogos profesionais todos. Todos no mesmo barco. E en segundo lugar, cando falaba do voluntariado, creo que dixen varias veces o de honestidade. A min o voluntariado, por suposto, onde hai honestidade non o criticamos dende a EGA, nin eu personalmente. Bueno, agora vou falar eu como persoa. Todo o contrario, nin os campos de traballo de formación universitaria onde eu estive, penso, aquí hai por suposto, non. Estamos falando de optar a concursos, a obras onde hai diñeiro, que é un pouco onde iba toda a miña argumentación, e se evitas salarios, evitas RCs, evitas pagar a Seguridade Social, quen se vai a levar a obra? Que creo que o sabemos todos, non? Eso é unha competencia desleal usando o voluntariado. Uns levan os cartos e os outros comen un bocadillo. Os voluntarios. Perdón? María José. Eu era sobre o tema dos brotes verdes que comentabas, que me temo que son os brotes verdes de zapateros que estás vendo, o sea, é algo tan simple como eso. Por poñer un exemplo que eu controlo, falando da miña empresa, no ano 98, en 1998, éramos dúas autónomas que decidimos empezar a traballar xuntas, cada unha manténdose como autónoma. No 2003 fundamos unha empresa, empezamos a contratar persoal. No 2003 éramos a 3, éramos nosas dúas, máis unha persona contratada fixa. No 2005 éramos 4, no 2008 éramos 6 persoas contratadas de forma estable. No 2011 pasamos a ser novamente 3 persoas, traballando a media xornada, porque como vimos o que viña, decidimos baixar os nosos soldos para poder mantener aberta a empresa. Este ano volvemos a ser as dúas socias fundadoras únicamente, o sea, en decembro marchou a única traballadora estable que tiñamos. En estos momentos somos dúas persoas que traballan nunha empresa que se está plantexando convertirse novamente en autónomas para poder sobrevivir. Nós somos unha das empresas que ainda están abertas e temos traballo. Entonces, eu, desde o punto de vista da arqueoloxía profesional, non son capaz de ver os brotes verdes. Moi ben. É só unha cousiña con respecto ao voluntariado. Por suposto que os voluntarios son estupendos, todos fomos voluntarios para poder formarnos en arqueoloxía. Pero é como sempre, a min me parece, no mundo do voluntariado na sanidade, me parece estupendo Médicos Sin Fronteras, me parece estupendo a Cruz Vermella, me parece estupendo calquera asociación de voluntarios que traballe polo benestar da poboación, pero evidentemente eu quero a sanidade pública, e da mesma maneira, aínda que haxa voluntarios no traballo arqueolóxico, e me parezca estupendo, necesitamos unha organización da forma que sexa, que siga, non digo que continuemos como empresas, sino que as actividades arqueolóxicas se sigan a realizar únicamente por profesionais. É o único que digo. Moi ben. Teño que contestar. Non sei. Bueno, xa dixen antes que non iba a falar cando falei dos brotes. Xa dixen que non iba a repetir, digamos, os elementos realmente malos ou, por non decir, catastróficos, es decir, pero efectivamente estou de acordo. Non obstante, creo que tamén esos outros elementos son reais, es decir, hai moitas máis cousas negativas, sobre todo no que ten que ver coa carga de traballo, basicamente, coa ocupación dos arqueólogos profesionais, que é simplemente catastrófico, como se viu polo histograma presentado por Lino Gorgoso, pero, bueno, iso non impede tamén que quizás haxa algúns outros elementos máis ou menos positivos nos que quizás conveña abundar, bueno, porque algún día supoño que haberá unha saída para esta situación actual. Ben, algunha outra cousa máis? Se non, teño aquí un par de cuestións. Algo moi sencillo, me parece. ¿Funciona? Sí, acepta. Sí. Creo que has con brevedade, por favor. señalado
algunos aspectos que faltan por regular, como por ejemplo la capacidad inspectora, como por ejemplo también te has referido a la regulación mínima de lo que deben contener los proyectos y que faltan figuras legales, yo no sé quién lo ha dicho, si tú o alguien más, figuras legales de protección de los yacimientos. No sé si deciros que no esperéis demasiado de esto, porque en nuestro caso, pues hay un reglamento que desarrolla la Ley de Patrimonio de Castilla y León, reglamento que es del año 2007, en el que se creaba el cuerpo de inspectores, que somos nosotros también. Bueno, teóricamente íbamos a ser nosotros, nos iban a facultar para eso con una especie de carné. Por ejemplo, también se creaban las figuras de protección de yacimientos. Bueno, por un lado estaban, lógicamente, las zonas arqueológicas y luego estaban los yacimientos inventariados y luego los que se consideraban menores, que eran que se les llama lugares arqueológicos. Pero ese inventario de yacimientos desde el año 2007 sigue sin hacer. Y la inspección pues es una palabra en el reglamento de protección de patrimonio. Ben, teño aquí de xente que mandou a esa dirección un par de cuestións que lanzo aquí, non me dirixo especialmente, bueno, hai algunha que parece máis orientada aos que participen da administración. Unha é para cando o censo, pon entre comillas, entendo inventario, arqueolóxico público, 30 anos despois do Estatuto de Autonomía e 28 anos despois da creación do Servicio de Arqueoloxía, segue pendente que sexa información pública. Esa é unha das cuestións. E outra máis, non sei, casi de prospectiva, que sería estamos no final da profesión da arqueoloxía profesional? Bueno, non sei, a ver. Bueno, vou empezar eu, xa Administración. non como representante da administración, sino como membro da administración, que non é o mesmo. E a verdade é que me gustaría poder contestar a iso, pero é que a mí tamén me gustaría sabelo. Para que vos vou engañar? Non temos informatizado máis que a provincia da Coruña e o resto son só parcialmente. Baixo un sistema que non é que un programa de software de pago carísimo, do que só temos unha licenza en todo o servizo de arqueoloxía, nas delegacións ni siquiera teñen licenza, polo tanto, non poden velo. Algo utilísimo. A Xunta de Galicia sigue desde nin a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, non sei agora, a nova directora xeral sabedes que leva apenas 15 días, o sea que non vamos a criticar a unha persoa que acaba de chegar, pero hasta agora os diferentes directores xerais que pasaron por aí non se dignaron a investir en diñeiro para iso. E realmente é alucinante que en pleno século XXI os arqueólogos sigan pegando fotos en unha carátula de cartón. O sea, a mí me parece alucinante. Bueno, eu me nego, aparte, eu sempre digo, suspendín pretecnolóxicas en quinto de XB e me nego a recuperalas con 40 anos. Entonces me niego a pegar esas fotos porque me parece ridículo. Cando debería haber un sistema informatizado que permitise a implementación de todos os datos. Si non sería tan difícil, o sea, temos unha base de datos, esa base de datos se dá aos arqueólogos para que a enchan e nos den os datos informatizados. Non sei por que non se fai. Parece ser que agora, en este ano, creo que se chama a Dirección Xeral de Modernización, perdóade se o nombre non é correcto, pero son un desastre para estas cousas, que tomou como que é ela a que vai facer todo a creación dun XIS corporativo para a Xunta de Galicia e que incluso que é unha palabra rosa que non me gusta, pero que parece ser que a experiencia piloto vai ser precisamente o patrimonio e entre ela o patrimonio arqueolóxico. Xa escoitei tantas veces que iba a estar xa que eu non sei se vai ser o gallá desta sexa e como moito en un par de anos estea implementado, non o sei. Xa vos digo, é que como mínimo os datos están, simplemente poñer a xente a informatizar a información. Non sería para tanto.
en nuestro caso, por lo menos la tarea esta está casi hecha ya. Lo que pasa es que mis compañeros del resto de las provincias ni lo saben. Se han puesto en contacto conmigo, como he dicho, para hacer una prueba ya en los meses próximos, pero por lo menos el programa informático está. Hemos estado testándolo para ver qué fallos tenía y bueno, parece que durante este año se pondrá en marcha para consulta general, previa clave que se transmitirá a los usuarios. Deus che olla. Ben, alguén quere se digna contestar a esta outra pregunta que me entrou, digamos, tanto apocalíptica. Estamos no final da profesión da arqueoloxía profesional. Solamente decir, que non son dentro do profesional, son do profesional que decía Israel, todos somos profesionais da arqueoloxía, pensaría decir que casi a propia arqueoloxía profesional está casi nacendo todavía, a pesar de que levemos 20 anos, porque aínda en Galicia, por lo menos, non hai a titulación clara, ni clara que me estaba dicindo antes que ahora incluso iban a dar proxectos, os estaban dando proxectos de arqueoloxía, direcciones, a xente de outras carreiras ou de outras tal, o sea, que xa non hai ni un criterio fixo que xa aqueles, como está agora para as oposicións, que eran licenciados en Historia con itinerario de Historia e Arqueoloxía, que xa se empezaban a dar permisos de intervención arqueolóxica a outros matices de licenciaturas, que non é malo, que a mellor a xente está tamén ben formada a posteriori, como tamén casi todos os arqueólogos, por decirlo, pero penso que hai que pensar primeiro en definir e además ter a cosa legal, a parte legal de saber que é unha profesión defendible como é o médico, o arquitecto, o abogado. Para iso ten que haber unha titulación universitaria que poda cadala o grado que está vendo en Madrid e Barcelona. E como eses collan a palabra para decir que o arqueólogo que pasa a ser definido polo Estado é o que faga grado de arqueoloxía, a ver en que quedamos as demais autonomías. Porque tamén pode decir que os arqueólogos que fan falta para o país chega cos que veñan todos a Barcelona e a Madrid, despois verá a distancia, a videoconferencias, non sei que máis, e todos poderán estudiar Madrid e Barcelona. Entón, por iso, quería facer ese matiz con respecto á arqueoloxía profesional que casi non está todavía nin definida como tal hoy por hoxe. É a que nos entendemos todos e a que está traballando tanto e a que está padecendo tanto. Pero a ver por onde vamos. Eso é a parte legal, por decirlo. El problema de los arqueólogos en una situación como la presente es que no pueden ponerse a hibernar como los osos. Claro, tampouco. Ni hibernar ni estar apoyados por unha colexio profesional ou por algo polo estilo. Bueno, eu un pouco si nós pensamos que a arqueoloxía profesional non está pasando un momento moi difícil, non vamos a ser tan hipócritas, non? Quizá nos tendremos que reciclar. Aí tiñamos un exemplo, María Martín e María Méndez, eso tamén facer arqueoloxía, aí en baixo cos seus bonecos de Lerole. O mellor temos que fomentar a posta en valor, como decía o compañeiro, pois seguramente as grandes obras civís e tal, pois van a ir a menos, non se pode estar construindo autopistas e aves todo o día, pero sí que vai a seguir habendo obras ao mellor non tan grandes, e sobre todo me gustou moito o que dixo antes Tito, que mentras a arqueoloxía siga creando emocións e demais, pois vai haber aí un polo de atracción hacia as novas xeracións e os que estamos. Eu penso que non vai acabar, senón non sei para que estamos negociando un novo convenio, non? Un traballador. Que ainda é moi recente. Ben, vou dar paso a unha última intervención, máis que nada son as 9 da noite, non é que teña unha indicación, pero creo que sería un momento aproximadamente razonable, pero bueno, a última, por eso digo, a última intervención. Moi breve, non quería facer máis dano co dos brotes verdes, pero 80% de paro, 40% de desvinculados. Que fácil é criticar a universidade. Aí me las den todas. Bueno, simplemente quería apuntar un par de detalles. Co tema académico, quería recordar que en algunhas universidades europeas, por exemplo as italianas, para poder ser arqueólogo e ter o título que che capacita para serlo, necesitas 500 horas de excavación durante a carreira. Pero menos objetivamente está xa regulado. Claro. Eso é tamén o que hai que pedir, cousas objetivas de regulación. Pero hai compañeros que chegan a profesional sin ninguna excavación. Eso non se pode permitir. Non, eso é un gran risco. Además que se metan outros profesións, o sea, que acabe vendo o enxeñeiro, non sei que ao final pode demostrar que
tamén pode dicirse unha excavación. De feito, ofrecía eu que a arqueoloxía naceu con moitos inxeñeiros, os que facían as minas. No tema dos voluntarios, bueno, non me vou meter porque estou totalmente de acordo co presidente da patronal para que non... É unha excepción, nunca máis se dará. No tema dos voluntarios, tiño unha experiencia que na actual empresa na que milito levamos un campo de traballo na que viñan 25 voluntarios do Estado e incluso de outros estados europeos. Durante 2 anos, o terceiro ano, hubo unha reducción de presuposto e acabou estando outra empresa na que nós estábamos 5 arqueólogos para 25 voluntarios. Na campaña primeira que non estivemos nós, había un arqueólogo, 30 voluntarios. Eu non creo que a calidade desa intervención poida ser a máis mínima accesible a nivel administrativo. Algo terá que ver a administración tamén. Por último, simplemente quería indicar que quizáis o futuro, nós queremos no futuro, pensamos que a arqueoloxía en Galicia ten futuro. Quero recordar que é a segunda rexión do Estado con máis número de xacementos, creo que mesmo incluso despois de Castela e León. Quizáis o futuro estea máis no modelo francés, tutelado, no que a administración forme parte das direccións de moitas obras, e quizáis teñamos, como di a patronal tamén, teñamos que reducir o número de empresas e formar todos juntos pois un pequeno lobby, é triste decirlo, pero bueno, un lobby sobre o patrimonio, porque somos nós que nos dedicamos a súa conservación. Nada máis, gracias. Moi ben. Eu penso, bueno, xa para rematar, que unha das claves de que esta situación poda mellorar e se poda evoluir é que na arqueoloxía galega, en xeral na arqueoloxía, que haxa actores potentes. A mí o que me preocupa é que, por exemplo, só haxa unha universidade omnipotente, só haxa un CSIC omnipotente, só haxa unha administración autonómica omnipotente, ou só houvese unha asociación, unha patronal de arqueoloxía omnipotente. Creo que é importante que os actores e os interesados na arqueoloxía estean perfectamente identificados, que podan defender os seus intereses e que haxa, dentro do posible, un certo equilibrio entre eses diferentes intereses, entre eses diferentes actores. Eu penso que por aí podería ir, evidentemente non vai vir a solución diso, pero que podería axudar. E en ese sentido que son lixeiramente optimista, porque vexo máis disponibilidade, vexo máis participación, vexo máis acción, vexo máis sociedade civil, por así decirlo, da que polo menos había hai 20 anos. Pero bueno, igual isto... Non me consta. Bueno, ben. Debe ser o meu optimismo antropolóxico. Bueno, pois quero agradecerlle aos asistentes a súa presencia, por suposto, aos integrantes das mesas, a xente que me mandou estas dúas preguntas que aquí plantexei, e, bueno, pois, que haxa máis iniciativas destas, non? Eu penso que isto, en calquera caso, é útil. Moitas grazas.